Teño aquí nesta masanceira un problemiña que vos quero enseñar de cerca. Trátase da cochinilla algodonosa, é un tipo de bichiño, de pequeno insecto moi parecido a un pulgón, que a súa maneira de protegerse é formar arredor dela como se fora un algodón, por eso se chama algodonosa. É como se fora unha especie de telaraña ou de algodón de azúcar que fai para protegerse, pero o árbol podelle facer moito daño porque ao igual que o pulgón alimentase da salvia do tronco e o problema é que aínda que a elimines sempre volve. Tanto o aceite de nin como o aceite de parafina non se poden usar sobre todo cando fai moito calor, pero bueno, neste caso teño un problema e hai que facer como algo compensatorio, non? Perdono o mal que me vai a facer polo ben que lle vai a prestar. Con un pinceliño e con aceite de nin puro, o de parafina non, porque non, o sea, é mellor para o inverno, porque senón pode lle facer toxicidade ao frutal, que este tamén o vai a facer, pero en menor medida. E o que vamos a facer é mollar simplemente a cochinilla, xusto onde está encima, porque o que vamos a conseguir é afogar tanto as ninfas como que os ovos non sean capaces a seguir eclosionando e que se siga reproducindo. Collemos un pouquiño de aceite de nin puro, mollamos así o pinceliño, e botámoslo como a golpiños, para que quede aí impregnado. E con este gesto tan fácil e tan sencillo vamos a conseguir que tanto os adultos como as ninfas que están aí non sean capaces a respirar e morren. O sea, o aceite non é unha cousa que deberamos de botar alegremente a un árbol, pero así, co pinceliño, vas como directo ao problema e non lle botas a todo, que xa vos digo que lle pode facer toxicidade. O mellor terás que insistir unha ou dúas veces, pero é o sistema máis efectivo que encontrín despois de haber probado casi de todo contra a puñetera cochinilla algodonosa. La odio, la super odio.